Vilagarcía quere mellorar o primeiro dos accesos á Vía Verde do Salnés, un itinerario que une o municipio con Caldas e Portas. O Concello vai actuar no inicio da senda para reducir a elevada pendente que ten nese punto. Tiña unha dificultade, que o acceso á Vía Verde se realizaba bueno, de momento é a alternativa, por eso estamos traballando, pois se realiza a través do camiño do Río da Velle. E ten unha dificultade porque ten unha pendente moi pronunciada, superior ao 10% en algún tramo, e dende logo dificulta o acceso a persoas con mobilidade reducida. O Concello destinará esta mellora 230.000 euros a través de fondos europeos. A actuación suporá que a Vía Verde medre no treito Vilagarcía. Verá un novo acceso a Vía Verde a través da Rúa do Charco, en Loenzo, e suporá ampliar esa Vía Verde pois 271 metros. Eso que vai a facer? Bueno, pois que a Vía Verde que ata agora en Vilagarcía era 1 km 700, 800, pois aumente, teñamos parte da Vía Verde 2 km e pico van a estar en Vilagarcía. O que vamos a recuperar é unha zoa de prácticamente esta distancia, de 271 metros da antiga vía, que agora mesmo enlazaba ca nova vía do tren, e o que se vai a facer é mediante un muro de contención e unha pasarela tendida para que cumpla con todos os criterios de accesibilidade, dunha entrada máis cercana ao casco urbano, dunha entrada universal para todos. O alcalde salienta que esta mellora permitirá que moitas das persoas usuarias vivan o percorrido íntegro, xa que nestes momentos eran moitos os que optaban por iniciar a senda nun dos accesos posteriores. O que estaba sucedendo, que sucede por a moita xente, que non se decanten por ese acceso, sino que vayan un pouquiño máis adiante, por exemplo, o acceso a través do Pazo Rubiáns, ou onde está ubicado o Pazo Rubiáns, e, polo tanto, se perdía unha parte desa Vía Verde. E como non queremos eso, pois, como decía, se leva tempo traballando en esta ampliación desa Vía Verde. O proxecto saiu hoxe a licitación. Unha vez axudicados, os traballos terán un prazo de execución de 3 meses.